de novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida, como lles tiñamos anunciado, a Octavio González, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Sanxenxo. Moi boa noite, benvido, señor González, como estamos? Boa noite, moitas gracias pola acollida de sempre de Telesalnés. Bueno, é un deber e este é a súa casa, igual que a do resto de compañeiros do partido e de corporacións. Empezamos un pouquiño, fixo moito dano, bueno, estos temporales fixeron moito dano, nas playas hai moitos danos e, bueno, incluso hasta casi no centro no Paseo de Silgar, non? Non sei que valoración quere facer vostede ou así a bote pronto dos danos e da resposta do Concello. Pois o tema de temporal tan molesto para mariñeiros, todo tipo de cultivos, o que si máis se nota en Sanxenxo, sobre todo é a deixadez, tanto das infraestructuras do rural, como os paseos marítimos en sí, non? Salía Telmo Martín, por exemplo, protestando despois do verano polo paseo famoso de Silgar das Tablas, o de sempre, que si era Costa, si era Xunta, si isto, sempre protestando. É dicir, ao final tomase a medida de arranxalo. Eso é unha falta de mantenimiento deteriorada aún máis polas condicións climatolóxicas, claro. E no interior, pois, pasa un poquinho do mesmo. O abandono de todas estas pistas rurais, cañerías, badéns, desagües, está todo atascado por a falta de mantenimento e agravado por todo isto. Incluso arrastra de area, todo isto nas praias, non? Sí, total, pero bueno, o que o mar dá, dice que volve, non? O ao revés. O que o leva. Que o leva. Pero bueno, esperemos que se recompoña todo e, sobre todo, pois, para disfrutar un pouco de tempo que se acerca a primavera. Bueno, logo entraremos no fondo da xestión e da valoración de xestión municipal do Partido Popular e do señor Telmo, pero antes me gustaría que fixera unha pequena referencia porque no 24 de decembro había dúas renuncias, a de Fran Leiro, que había sido candidato e portavoz do Bloque Nacionalista, e tamén de Tamara Castro, e logo a incorporación de dous compañeiros, que é Estrella Martínez e Adrián González, no mes de decembro. Entón, bueno, fágame a valoración un pouquiño das dúas cousas que para o Bloque, neste caso, vai de dous en dous. Se fago, mira, pois por cuestións, tiñamos un equipo, eu formo parte, era o número 3, un equipo entre xoven, entre veteranía e xuventude, pero como moitas cousas na vida, pois, que pasou? O Fran, sabedes que é unha persona moi activa, tanto políticamente como, pero, non sei, en temas máis que nada de problemas físicos. Ele foi un trasplantado, de feito, débelle moito, sempre me gusta recordar que quería devolver á sociedade o que a sociedade lle dou a él, non? Con un trasplante de fígado, pois últimamente lle estaba complicando moito a súa vida en política, non? Que é moi xetreada. Tamara Castro, pois, tuvo un neno, é dicir, era o segundo neno, entonces eso complicou tamén a súa vida política, tristemente, non? A que opino que deberíamos pasar un poquinho todos, non? Esa é así un poquinho por encima, e por esos cambios. Entrou Estrella, entrou Adrián, xente nova, xente con experiencia na cultura, moi ben, estamos facendo un bo equipo, bueno, sin máis cousiñas que... Bueno, pero digamos que, bueno, daqui a un aniño e pico que examen, non? É dicir, en maio do 27... Estamos aí ás portas, estamos ás portas, sí. Bueno, non temos candidato, temos que ir, vamos a decirlo así, a unhas primarias, vamos a ver si consenso, pero si hai un bo equipo detrás, de feito temos... Fran nos manda saludos, porque creo que hai un aniño, si estuvo aquí, explicando a súa tal, pero a vida a veces... E lle mandamos un saludo en a recuperación fabulosa, vamos. A vida larga vida e boa. Larga e boa vida, Fran. Gracias á sanidade pública por a que loitamos todos, pois estamos así contentos de que, por encima de todo, que as cousas vayan ben. Claro. E da reestructuración ou remodelación do equipo de goberno co señor Telmo, quere facer algún balance ou...? No. A subida nos felicitamos no seu día, como non pode ser de outra maneira, e alegrarnos por María Deza, que deixou para incorporarse a materia de estruturas a nivel xunta.
vai a ser beneficioso sempre, beneficioso que alguén este arriba, ou debería de serlo. Esta última incorporación, pois sí que nos sorprendeu un poquinho máis, pero non temos máis que añadir. Bueno, e me fai unha pequena valoración ou de xeito global así un poquinho destos casi 3 anos de goberno do Partido Popular? Pois fago, e se me permite Ramón, bueno, aínda que son unha persona moi coñecida e ora son o portavoz, recordar que Adrián González é o responsable local, Estrella está de número 3, a súa especialidade prácticamente en todo é cultura. Eu son, aínda que sea moi conocido e conozca todos os rincóns da parroquia, teño que reconocer, vou ser humilde, non teño os estudios necesarios para chegarme aos números que no seu día Telmo Martín me botou en cara, non por un famoso vídeo que se fixo viral. Pero, bueno, estamos aí traballando, arroupados, conocemos todos os currunchos do Concello, é dicir que a valoración, dices, do goberno de Telmo Martín. Sí, nestes 3 anos. Todos estes 3 anos que vimos facendo reunións veciñais, sobre todo en primavera, que empezaremos ahora coas terceiras, o que nos transmite a xente falta de deixadez, abandono, apartando as 3 vilas, vamos, Portonovo, Sanxenxo, Vilalonga, pero vamos a concentrar no centro, porque despois todo o que son as parroquias, incluído fora da vila de Vilalonga, o abandono é a palabra clave. E dos orzamentos que se aprobaron o 24 de novembro, os orzamentos para o 2026, que ademais son os máis altos da historia, os 70 millóns de euros. 70 millóns, casi 70 millóns de euros. Casi 30 e pico máis que o ano pasado, non? O ano 25. Sí, xusto. Pois fágame unha pequena evaluación e logo si que facemos por conceptos ou por digamos que perfecto, por... Sí. Perfecto. Son 70 millóns de euros que van moitos destinados a mega obras, mega construcións que non teñen nada que ver co noso sistema ou co noso proxecto que temos de Concello BNG para a xente e por a xente. No medio deses 70 millóns están metidos moitas cousas que non son necesarias, humildemente, o pensamos así para o Concello. Liñas estratégicas, por exemplo, no rural, parroquias e todo isto que vostede acaba de decir que están abandonadas, o que está publicado é que hai uns 2 millóns de euros máis ou menos para parroquias ou para o rural. Isto é suficiente? É pouco? Moito? Eso é insuficiente, ou como dicíamos antiguamente, cando facíamos o bachiller, era moi deficiente, non? É unha palabra moi mal sonante, pero moi deficiente, porque eses cartos están destinados a tapar, pois, incluso, vou dicir un pouco máis que baches, pero carreteras, pistas, o rural merece máis. Temos un montón de núcleos dispersos, desde Dorrón, Nantes, Vilalonga, que sí se pode actuar, incluso non só en asfaltar e limpar, que é o que máis reclama a xente, pero darlle un empuxón a todo eso. Eso é o que queremos centrar, tanto na campaña que empezará en nada, como no día a día. É dicir, un cidadán ou un veciño de Nantes, se quere acercarse, por exemplo, a Portonovo, pois non ten un servicio de nada. É dicir, temos proxectos para iso, tanto para vivienda, para establecer vivienda cerca dos núcleos rurais, que xo iremos desgranando pouco a pouco no futuro, como, pois, por exemplo, pois, o caso este de quero ir a Portonovo ao PAC, bueno, pois un servicio de taxi, por exemplo, como funciona no Concello de Pontevedra, que funciona moi ben, é dicir, temos moitas propostas. Digamos que unha das ideas que vendía o alcalde é que o saneamento e o abastecemento de agua con inversión ou con presuposto con un orzamento de 36 millóns, que cando se acabe o no 27 que quedaría todo o veciño, digamos que conectado á rede de abastecemento. Non sei se isto vai ao rural tamén ou se incluye valoración ou que necesidades que necesitan as parroquias ou que necesita... As parroquias, vale, esa cantidad é moi grande, pero aí está, en esa cantidad está metido
todo isto que vai para Paxariñas, para reforzar o Concello de Poio, que vai todo por a costa hacia a ampliación de Paxariñas, non? Si é necesario, sobre todo pola ampliación de todo o saneamento en sí, a cantidade de xente que nos xuntamos na temporada estival, pero a parroquia necesita bastante máis que agua e luz, que non chega, saneamento que non chega aínda a todo, necesítase acabar eso, que é unha eterna demanda, pero despois necesita moito máis investimento que levarlle auga ás casas. Modernización da fachada marítima, gustalle ou non? Estamos nun proxecto novo, agora que o noso compañeiro Fran e Tamara deixaron, que estamos recalculando o sistema de turismo sí, fachada sí, por suposto mantenimiento, pero a nosa visión está posta dentro. E quero repetilo porque é moi importante. É dicir, o turismo sanxenxo non vamos a dicir que ven solo, pero sí que funciona, sí vamos a apoiar a todo ese CETS, a todas estas empresas que dependen, a xente que depende do turismo, pero o máis necesitado é o gran olvidado, é o rural. E o Porto Deportivo, modernización, reforma... O Porto Deportivo, quero poner unha anécdota, intentamos cambiar o nome, nunha moción, non se nos aceptou, simplemente era cambiar o nome porque ten un nome que non é que non nos guste, non o merece, non? O Porto Deportivo non ten por que levar o nome de un señor que está imputado ou debería estar imputado se non levara sangre azul, non? Que era Juan Carlos I. Propoñíamos outro nome, non se cambiou. O Porto Deportivo en sí non, fora deste comentario, o Porto Deportivo é un gran valor para o Concello de Sanxenxo, é dicir, todo o que forma parte do Porto Deportivo como nauta, é unha excelente imaxe tanto para o turismo como para a imaxe exterior do Concello. Política social e SAF, e deixamos a vivenda aparte porque xa hai unha noticia que logo comentamos. Política social e SAF, o Servicio de Axuda no Fogar. Cal é a súa valoración da política social que fai o Concello? Bueno, a política social, como ben sabe Ramón, estamos un poquinho limitados a nivel Concello. No que podemos facer, no primeiro que estamos, no primeiro é a pancarta, xa, dicir, nós estamos detrás dunha pancarta sempre. A ano 26, a ano 2026, o triste que teñamos que seguir protestando pois por unha sanidade digna, por unha atención aos maiores digna, e por máis cousas que nos faltan en tema de sanidade e de servicios, non? O tema do SAF, dame moito noxo, nós que todos temos maiores e vamos camiño, máis que nada somos a generación, non sei que número era Z, así, non recordo, pero nós vamos no camiño de que nada necesitamos. O SAF, por exemplo, en Sanxenxo, agora se vai a entrar unha empresa nova ou seguirá, bueno, estamos pendientes aí porque está externalizada, pero o debate que hubo, que hai estes días no Parlamento Galego, é dicir, pelear a nivel partidos, a nivel por 2 euros, 6 euros, 5 euros, me parece auténticamente unha injusticia para os maiores. En eso sí que deberíamos ir todos a man, os maiores hai que coidalos, porque está moi ben decir coidar a quen nos coidou, pero non se está facendo. Entonces hai unha deficiencia. Veremos que pasa co SAF, de todas formas necesita, tanto a nivel Estado como a nivel Xunta, sí que necesita un purrón, aínda que se chegaron a acordos para 2028, creo que coas súas horas, das súas traballadoras, que me consta, polo que nos transmiten, que non están contentas para nada. E despois dos casos, por exemplo, que pasou en Porriño, con este asesinato desta traballadora tamén. Esta mañán, o Concello, o alcalde e o presidente da Xunta e a conselleira de Vivenda asinaban un convenio de cesión dunha parcela en Noalla para vivenda pública dunhas 25 vivendas, máis ou menos.
o orzamento creo que anda sobre os 6,7 millóns, máis ou menos por aí, para esta obra que se avanzaba de que empezaría este ano e que a finales do ano que ven, ou primeiros do 27, máis ou menos, que estarían terminadas estas 25 vivendas para 25 familias de Sanxenxo. Me gustaría que fixera unha valoración desto. É moi fácil. Vamos a ver, si che falaba antes de establecer población, é simplemente e llanamente por eso. Hai que establecer población, pero no interior. Porque o de fora, pois, non deixalo marchar, non deixalo, é dicir, a línea de costa non deixala marchar, pero tampouco estamos de acordo con isto. É dicir, estas 25 vivendas que se fan na zona de Noalla, sí, non deixan de ser un simple parche. É dicir, a mí me parece hasta, non sei, ridículo que se nombren esas cantidades cando en outros concellos, Pontevedra, Santiago, con menos cartos ou a mesma cantidade se faga o doble de viviendas. Que pasa? Que cando este terreno que hoxe se entregou á Xunta, este terreno sale dos veciños e veciñas de Sanxenxo. É dicir, estas empresas non van a poñer nada, non teñen que poñer terreno, o Concello é encargado de poñer o terreno. Cal é o valor? Estaremos aí detrás observando cal é o valor desas viviendas, porque esas viviendas pois teñen que valer o doble que calquer sitio do noso país. Cal é o sentido disto? Por iso que nós pensamos e creemos que hai outros sistemas para establecer población, porque temos un problema moi grande no Concello, que é que os nosos fillos, netos, rapaces, se teñen que marchar fora porque é inviable comprar unha vivenda. E esta vivenda de Noalla vai ser o exemplo. Aquí me remito a esta canle, vai ser o exemplo de que non vai a ser para veciños de Sanxenxo. Bueno, non sei que información ten, ou se pode ampliar, ou se esperamos a que ocurra e logo falamos. Non, me refiero a nivel monetario, isto alcanza unhas cantidades que non son lóxicas para unha persona, pois... Con que precio considera vostede? Eso sí que non o teño... Unha vivenda de protección, unha vivenda amparada pola Xunta, coa axuda do Estado, eso non pode, non sería lóxico que pasara dese 200, que nos salen a cantidad de 250.000 euros. É dicir, pero ese precio sale en algún lado? Non, pero os cálculos son esos. É dicir, se o terreno é entregado pois a coste cero, e dividimos o 6,7 entre 25, xa podemos estiralo, que a cantidade é a que é. Cando, me reitero no que dixo, non? En Santiago se van a facer, se están proxectadas, pois creo que 40 e case 50 vivendas, pois por 2 millóns menos, non? Aquí algo pasa, aquí algo nos falla, algo nos falla. Bueno, como valora o proxecto de ampliación da autovía do Salnés ata Lanzada? Bueno, é unha obra, pode ser que sea unha obra necesaria, ao mellor este non era o momento para facela, porque turismo, volvemos ao mismo, isto se amplía porque o Grove, Sanxenxo, está masificado, sobre todo en estes 4 meses ou 3 meses escasos. Este é o momento para facelo? Pois non o sabemos. De feito, hai interpostas xa cousiñas do tema de ecoloxismo. Veremos o que pasa. Non estamos de acordo, non estuvemos na súa presentación. O colectivo ecoloxista do Salnés e 4 entidades máis ambientalistas galegas presentaron alegacións contra a declaración do proxecto e se opoñen a esta ampliación da carretera. Se opoñen porque volvense a invadir unha vez máis regatos, volvense a invadir patrimonio, tanto de covas, de minas antiguas abandonadas, no que pode traer, non sei, un impacto ambiental bastante grande. A nós nos coincide no tempo, e non quero eso simplemente ser un pouco crítico, nos coincide no tempo co desarrollo dos SEU13, que é un desarrollo moi grande que quere levar a cabo Telmo Martín a toda presa, o cal posiblemente sea parado por estas mesmas cuestións
do ecoloxismo do Salnés e veciños que estamos en contra dese sub-13, nos vamos topar, pois, non sabemos, ao mellor cunha indemnización millonaria en X anos, porque se incumplen as cousas, pois alguén vai a reclamar. De feito, o SU-14, que é dirección lanzada ao lado esquerdo, está tapado, está paralizado desde o ano 17, 18, creo, non quero recordar, 18, tamén polos ecoloxistas do Salnés. Entonces aquí, sí, vale, turismo sí, nos enchemos a boca de turismo sostenible, de riqueza, onde está? Cantidad non fai calidade. Entonces, temos que darlle unha volta a todo isto do turismo, ampliacións de vías rápidas, autovías, e ao mellor invertilos en outros sitios máis necesarios. Centro Gastronómico das Rías Baixas, que está, lóxicamente, no Pazo de Quintáns. Valoración tamén, que foi inaugurada fai un par de meses. Moi ben, bueno, aí sí que fomos invitados no seu día tamén, asistimos á súa inauguración, nos parece un proxecto moi bo, dicindo que xa era hora, é dicir, falando llanamente, xa era hora porque diversas asociacións quixeron usar o Pazo en sí, as cousas a veces se deterioran se non se usan. Eso foi o que lle pasou, como moitas outras construccións en Sanxenxo, pasou o Pazo de Quintáns. Vamos a seguir firmes no tempo que nos queda en esta legislatura de que a quen se lle vai a entregar sí que se ocupo de mantemento, non? Que esa era unha das promesas de Telmo Martín. Veremos. Sí, que a xestión sea público-privada para... Efectivamente, veremos. Pero, bueno, a parte museo aberto a cidadáns, que sería a la esquerda, esperemos que se cumpla. De feito, vai para aí a oficina de turismo, en nada, pasa para aí. Entonces esperemos que sea unha apertura a todos os escaparate para apoio ao turismo e para os vecinos. Efectivamente. E para todo o entorno, non? Poñer en valor un pazo histórico. Colabora, está colaborando tamén a Mancomunidade do Salnés, toda a Mancomunidade. Claro. Bueno, o mercado de abastos e a última fase, ou a fase que lle toque, que xa non sei cal é, para finales deste, me parece que deste ano, ou a primeiros. Que valor, como valora esta obra e este proxecto, e tamén, lóxicamente, supoño que ven a ser outro, digamos que, a punto de apoio para o turismo, que, ao fin e ao cabo, un mercado de abastos, unha plaza de abastos, sempre é unha boa imaxe para a nosa gastronomía e os nosos produtos locais, non? Sí, pero ese non era o sitio. Eu creo que se equivoca unha vez máis o señor Telmo Martín, desde a oposición e desde os compañeros socialistas, creo que en eso coincidimos, decimos o mismo. Esa obra, ese semitúnel, entre comillas, vamos a poñelo así, que se inventou, que se sacou da manga o señor alcalde, demasiado costoso, demasiado... non vai a ser servicial para os veciños e veciñas, non o vemos servicial. Unha polo custe e outra pola situación en sí. Eso debería plantarse de outra maneira, abrir un debate de onde queremos facelo, de onde se podría facer para aparcar, para servicios. Non podemos concentrar todo en 2 km cuadrados de asfalto. Zona ou proxecto de parking en Portolobo? Bueno, hai dous. Telmo Martín está en campaña, é dicir, nos obliga tamén a empezar a sacar cousiñas e facer proxectos, non? Pero hai un que é irrisorio, é dicir, levar un parking para o centro da vila, na parte de arriba hacia a iglesia de San Roque, nos parece absurdo total, é dicir, creemos que son con outras ideas ou incluso para tapar as carencias e as vergoñas que se montou pola reforma da Peixeira, do famoso paseo da Peixeira de Paxariña, sí, perdón. Levar un aparcamento para ele non ten sentido ningún. Ahora, o que prometeu abaixo, é dicir, nos Piñeiro, que son recheos de area e todo, é dicir, ainda me parece máis surrealista, pero bueno,
este home vendeu de todo, entonces estaremos a expectativa. Bueno, señor González, é a primeira vez que ven e sempre lle preguntamos a primeira vez aos invitados como se atopou. Moi ben, moi ben. Bueno, o tempo foisenos, pero ten un minuto para decir o que vostede queira ou falar do que eu non lle preguntín. Moi ben, pois solo decir que son Octavio González, son o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, temos un gran equipo preparado, en nada tendremos xa decidido quen encabeza as listas, con un equipo xoven, mezclado con veteranía, pero que vamos a dedicarlle moito tempo, é dicir, si podemos chegar a goberno, vamos a dedicarlle moito tempo rural ou abandonado fora das dúas vilas, e teñan o noso compromiso que si, non podemos prometer grandes cousas porque non se poden facer, pero ahora sí, honestidade e mans libres, sempre. Un placer contar con vostede nesta edición, señor González. Moitas gracias. Hasta a próxima. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Graciñas. Por favor. Perdón, isto foi todo o que nos deu de sí. Esta edición do programa Falemos con Octavio González, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Sanxenxo, con Santiago Freire, portavoz do Partido Popular no Concello de Noia, e con Xoán Allegue, presidente da cooperativa Martín Kodax. A semana que ven, máis e mellor, moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos, adiós, adiós. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Bilbao.